Que tal? Moi boa tarde a todas e a todos, benvidas, benvidos a este auditorio aquí da Facultade de Veterinaria no campus de Lugo para este acto que a Universidade quer dedicar a aqueles que acadastes as mellores calificacións nos vosos estudos de formación profesional e que seguramente moitas e moitos de vos pois estades esperando para poder acceder e continuar estudos ao mellor nun grado universitario. Queremos pois ter este acto que xa ven sendo tradicional aquí na cidade de Lugo para pois recoñecer o esforzo que fixestes, recoñecervos tamén socialmente polo bo uso das oportunidades que vos dá o sistema público educativo para formarvos, neste caso no ámbito da formación profesional, bueno, e desexarvos tamén pois moito éxito no futuro. Ojalá, pois, moitos escollades a universidade. Se escolledes a de Santiago, pois, moitísimo mellor. Pero, en calquera caso, que teñades moita sorte no voso futuro. É un placer que nos acompañen hoxe aquí e están connosco pois o alcalde de Lugo, Miguel Fernández, está connosco tamén o presidente da Diputación, José Tomé Roca, está en representación da Xunta de Galicia, Javier Arias, delegado territorial da Xunta de Galicia aquí en Lugo, e estamos xa o resto que somos máis da casa, máis da Universidade, Francisco Fraga, o vicerreitor do campus de Lugo. Seguindo por esta banda está Dulce García Mella, secretaria xeral da nosa Universidade, e por esta banda está María José López Couso, vicerrectora de Titulacións e Internacionalización, e tamén Elvira López Mosquera, que é a delegada do reitor para o Campus Terra. O Campus Terra é este campus de especialización aquí en Lugo, moi ligado aos estudos relacionados, como estamos aquí, con veterinaria, con enxeñería agrícola, enxeñería forestal, dietética, nutrición, enxeñería de procesos químicos industriais, etc. etc. Ben, desde ese ámbito, pois tamén seguramente moitos de vós podedes ter unha oportunidade de continuar estudos aquí na cidade de Lugo. Agradecemoslle tamén a presencia a Maite Flores, que é a delegada do reitor para o ensino medio e responsable tamén de todo este proceso que ten a súa complicación, que é o proceso de avaliación do bachillerato para acceso á universidade, máis coñecido como selectividade, e que acabamos de rematar fai escasamente uns días. Pois ben, con todo iso, están tamén aquí presentes decanos, outros representantes das facultades e centros que temos aquí no campus de Lugo, e, bueno, pois a todos vós, os que recibides esta distinción, todos os familiares, amigos que quixestes acompañalos pois en este acto, que é un acto pois festivo, de recoñecemento bonito, pois moitísimas grazas por achegarvos aquí e acompañarnos. Ben, e sin máis dilación, vamos a proceder a seguir tal como temos o orde de intervencións previsto, e van tomar a palabra, en primeiro lugar, Antonio Poceiro Couto, estudante do IES Frei Martín Sarmiento, en representación do alumnado. Señor reitor magnífico, autoridades e institucións, profesorado, familias, compañeros e compañeiras, boas tardes a todos. En primeiro lugar, gustaríame agradecer a todos pola vosa presenza e o placer de acompañarnos a todos nós nun día tan significativo como este. Ademais, quero felicitar aos meus compañeiros e compañeiras de toda Galicia por ter acadado estes excelentes resultados, que non son froito do azar, senón do esforzo, da dedicación e do compromiso que cada un de nós puso día tras día durante estes 2 últimos anos. Cada un de nós percorreu o seu propio camiño, con retos distintos, pero cun obxectivo común: formarnos, medrar e construir un futuro mellor. A formación profesional demostrou ser unha vía sólida, exixente e tremendamente valiosa. Proporcionounos competencias reais, unha visión próxima do mundo laboral
e, sobre todo, ensinounos a confiar nas nosas propias capacidades. A partir de aquí, cada quen iniciará camiños distintos. Algúns escolleremos dar o salto ao mundo laboral e outros optaremos pola vía universitaria para continuar formándonos, onde calquera opción será válida se se percorre con paixón, dedicación e un verdadeiro compromiso co que se decide facer. Gustaríame tamén agradecer ás persoas que fixeron esta etapa o máis levadeira e sen as cales estes resultados non terían sido posibles. O noso profesorado, que estivo disposto día tras día para que fósemos capaces de conectar a teoría coa práctica do mundo laboral, preparándonos para afrontar os retos que están por vir con seguridade e preparación. As nosas familias, que nos viron sufrir na casa, que nos apoiaron cando as cousas non saíron como esperábamos e cando as cousas foron ben, axudáronos a manter os pés na terra. Por elas paga realmente a pena chegar ata aquí. E aos nosos compañeros e compañeiras que foron parte crucial desta etapa, que estiveron aí durante todo o proceso prácticamente e cos que xa establecemos un vínculo que seguramente perdurará. Debo tamén, se me permite, facer unha pequena alusión ao ISFER Martín Sarmiento, o centro onde me formei estes últimos 4 anos, e agradecer a todos e todas pola súa dedicación e profesionalidade. Por último, gustaríame desexarvos moita sorte nas novas etapas que comezades. Lembrade que se algo falla, sempre temos a oportunidade de intentalo de novo e a capacidade de darnos oportunidades, e que cando algo se desexa con forza e se loita realmente, finalmente chega. Estou seguro de que grandes cousas están por vir e parabéns. Moitas gracias. Grazas, Antonio. El foi a voz do estudantado e agora queremos escoitar tamén a voz do profesorado e neste caso vai falar Carolina Varela Camiña, directora do IES Lamas de Abade. Boas tardes a todas as autoridades, profesorado, alumnado, familias. Primeiramente, agradecer que neste acto de recoñecemento ao alumnado de formación profesional de Galicia fora o noso centro, o IES Lamas de Abade, o elixido para representar aos centros de formación profesional de Galicia. É unha honra para mí dirixirme a vos. Como profesora de FP, estou moi orgullosa dos logros do noso alumnado, do cal temos unha representación neste acto. Vos sodes os verdadeiros protagonistas desta tarde, o mellor alumnado de formación profesional. Estades aquí hoxe polo voso traballo, pola vosa capacidade de adaptación e aprendizaxe, e tamén polo voso compromiso coa sociedade. Hoxe celebramos a excelencia, o esforzo e o futuro. Un futuro que está nas vosas mans e no resto do alumnado que conforma as familias de formación profesional de Galicia. Elixistes un camiño que non soamente vos dota de coñecementos teóricos, tamén de habilidades prácticas, de capacidades para resolver problemas, de destrezas para transformar ideas en realidades, sendo todo isto que a nosa sociedade necesita. Sabemos que chegar ata aquí non sempre foi fácil, seguro que houve momentos de desesperación, noites sen dormir, profesorado demasiado exixente, datas inoportunas de exámenes, ás veces luns, ás veces despois de vacacións, prácticas que vos levaron ao límite. Pero a persistencia e o traballo permitiu-vos superar obstáculos e hoxe recolledes os froitos desa dedicación. E por isto que aquí non soamente recoñécese as vosas cualificacións, senón tamén a vosa actitude e a vosa perseverancia. A partir de aquí comezades unha nova etapa na que teredes que seguir formándovos. Anímovos a que manteñades esa curiosidade, esa ilusión por seguir aprendendo. O mundo viaxa a velocidade supersónica e a capacidade de aprendizaxe e adaptación serán as vosas mellores armas. A formación profesional hai anos arrastraba connotacións negativas, pero agora, e vos sodes a proba disto, é sinónimo de oportunidade real, de talento aplicado, de conexión directa co mundo laboral e polo que hoxe estamos aquí de excelencia. A formación profesional é unha porta, unha catapulta que vos impulsará ata onde que irades chegar. Sodes unha xeración que vai innovar, construir, reparar e impulsar a nosa economía, os profesionais que o noso país necesita. Moitos parabéns, gozade do momento, sentidevos orgullosos, tedes motivo para estarlo, vos e as vosas familias. A aventura comeza agora e o futuro é voso. Moita sorte na vosa travesía. Moitas grazas. Moitísimas grazas, Carolina. Imos proceder agora,
propiamente o acto de entrega destes diplomas de recoñecemento. A delegada do reitor para o ensino medio, Teresa Flores, que está no atril, irá facendo o chamamento. Pedimos que vos acheguedes aquí ao estrado e iremos facendo entrega dos diplomas correspondentes. Gracias. Bueno, é agora o vosso momento, o momento de subir de so estrado, subides por estas escaleiras e baixades pola outra, se vos parece ben. Comenzamos pola provincia e concello de A Coruña. Ainhoa Alonso Romar. Vou vos nomear en quendas de 8, aplaudides cando remate os 8, así. Gracias. Lucía Bello García, Andrea Casanova Mato, Nuria García Hernández, Laura Iglesias Méndez, Carolina Martínez Iglesias, Vanessa Romay Bouzas, Andrea Insua Otero. Nuria, verdad? Parabéns, Nuria, enhoraboa. Continuamos co Concello da Coruña. Carla Balado Suárez, Héctor Castelo Prego, Paula Franco Yepes, Dalila Pérez Domínguez, Eva Pérez Martínez, Sofía Baaliña Martínez, Érica Castro Maía, Carla Chorén Sueiro. Seguimos no Concello da Coruña. Temos a Ariadna García Morillas, Ainatén Parcero Prieto, Marta Fernández San Juan, Óscar Lobato Ramudo, Manuel Rodríguez García, Brais Fernández Vázquez, recolle no seu nome Elvira Rodríguez. No Concello da Pobra do Caramiñal, Lidia García Regueira, Ana Prego Dios. Mudamos agora ao Concello de Arteixo. Nerea Iglesias Penas. De Arzúa, Paula Vanessa Gómez Velázquez. Paula Vilar Bidueiros. De Boqueixón, Hugo Lale Porfo. Boqueixón tamén Giovanna Patón. Isela Pereira Fernández. Andrea Torres Vilariño. E do Concello de Ferrol, Paula Barros Mariño. Continuamos en Ferrol. Sofía Ferreira González, Sabela López Romero, Daniela Soto Fidalgo. Movemos a Noia, Concello de Noia, temos a Inara Carou López, Xiela Cascallar Mayo, María Tato Sebio, do Concello de Oleiros,
Carlota Fraga Seijas e de Santiago de Compostela, Paula Cano Aguilar. Seguimos no Concello de Santiago. Bárbara Cernadas Rodríguez, Chader Domínguez Mosquera, Uxía García Vilanova, Lidia González Fernández, Irene Goyanes Martínez, Claudia Prieto Riguera, María Rendo García e Tomás Rodríguez Quintela. Seguimos en Santiago. Temos agora Noas Señoráns Fernández, Laura Sueiro Maceira, Dania Univaso López, Álvaro Villaverde Martín, Carolina Fernández Vázquez, Andrea Hermista Martínez, Ana María Pérez Terrón e Iria Sierra Pereira. Seguimos en Santiago. Inés Barbazán Lameiro, Paula Rodríguez Ponte, Paula Rodríguez Trasorras, Manuela Suárez Grandal, Adriana Siaba Saborido. Pasamos a Concello de Lugo, Daniela Lozano Teixeira, Paula Martínez Fernández e Luís Moscoso Neira. Tamén do Concello de Lugo, Iria López Rodríguez, Claudia Rodríguez Santoalla, Daniel García Laje, Xiana González Castro, Roberto Mouriz Lujilde, Alejandro Pérez Campos, Brais Vallejo Rubal e Andrea Darriba Vilanova. De Monforte de Lemos, Eva Grande Novoa. Do Concello de Ourense, María Xosé Dosil Villavicencio, Lucía Fernández Paz, Lara Ramos Rodríguez, Lucía Rodríguez Cid, Beatriz Santorum López, Mario Barreiro Botana, Iris Cariz González.
Lara. Parabéns, Lara. Enhoraboa. Enhoraboa. Fiquem a estudiar. Fiquem a estudiar. Do Concello de Ourense tamén, Inés León Rodríguez. Do Concello de Marín, Rocío Álvarez Barcala, Lucía Besada Guimil, Óscar Fernández Pastoriza, Nuria Arca Montenegro, do Concello de Mos, Zaira Campos Olla, Aicea Fernández Petrerena e Sonia González Represas. Seguimos no Concello de Mos. Andrea Limia Fernández, Carolina Rodríguez, Cristina Vázquez Alén, Sabrina Zúñiga Fernández. Ímonos agora ao Concello de Pontevedra. Ana María Bouzas Rendal, Patricia Calviño Almazán, María Alejandro Lugo Flores, Antonio Poceiro Couzo. En calquera caso xa tedes claro que sodes os mellores expedientes, así que, excepto polas fotos. Seguimos no Concello de Pontevedra. Sofía Rodríguez Poblador, Marta Gallo Aval, Patricia Pardo Rodas, do Concello de Redondela, Seila Vázquez Pérez, Nuria Caride González, Mariana Ariún García, do Concello de Vigo, Daniel Bugallo Santos e Lara Vidal Pérez. Do Concello de Vigo, Lucía Castro do Pazo, Carla Fernández Fernández, Ivanta González Meilán, Patricia González González, Silvia López Vilasánchez, Dayana Santos Roldán, Nerea Álvarez Silva e Nerea Arias Fernández. Seguimos no Concello de Vigo. Sandra Cabaleiro Piñeiro, Llagos Piñeira Meijeiras, Agba Costas Serodio,
Ana Álvarez González, Iria Crespi Vila, Nerea Fernández Míguez, Nair Fernández Álvarez e David Pérez Blanco. Tamén do Concello de Vigo, Marcos Pintos Brandariz, Marina Piñeiro Camiña, Lucía Silveira Costas, María Vila Sotero, Ailén Rugiero Lago, Tania Pérez Mougán, Sandra Reguera Allán e Zaida Rodríguez do Peso. E xa para finalizar, tamén do Concello de Vigo, Elena Lorenzo Veiga, Cristina Soutelos González, Pedro Díez Romaní e Lorena Valencia Míguez. Cristina. Parabéns, Cristina. Moita sorte. Que queres estudiar? Sí, despois dámoslle los mandas. Bueno, parabéns a todas e todos que fostes distinguidas con este diploma. E agora, para ir pechando, vamos a dar a palabra ás autoridades en representación das institucións que nos acompañan. E, en primeiro lugar, vai falar Javier Arias Fou, delegado da Xunta de Galicia aquí en Lugo. Grazas, señor reitor magnífico, autoridades xa nombradas, alumnos, alumnas, padres, nais, xa pasou, xa está entregado, así que está a punto de, a piques de rematar o acto. Quero, en primer lugar, saudar a todos en nome do Conselleiro de Educación, de Román Rodríguez, que hoxe non pudo acompañarnos. Tamén quero comenzar dándoos a noraboa, en nome da Xunta, alumnado destes ciclos superiores de formación profesional, que os recibides este merecido recoñecemento propio do vosso excelente expediente académico. Tamén é destacar a cantidad de mulleres que recibiron o título, así que noraboa a todas vos, porque é impresionante o número de mulleres que acadades este recoñecemento. Creo que o voso esforzo, a vosa disciplina, a dedicación, son un exemplo para toda a comunidade educativa e demostran que a FP está de moda e un bo camiño para o éxito profesional. Aproveito tamén que estamos na Facultade de Veterinaria aquí en Lugo para trasladarvos a miña noraboa, xa que vende a quedar un recoñecemento, creo que moi importante, histórico, poderíamos decir, ao converterse nunha das 3 primeiras titulacións de grao en Galicia distinguidas co selo de excelencia da Xunta de Galicia. Trátase dun fito que reafirma a calidade e o prestixio desta formación, pioneira e única en Galicia, cunha longa trayectoria do compromiso
coa docencia, coa investigación, coa atención hospitalaria, a través de centros de referencia, como poden ser o Cebiovet, aquí al lado, que non sou desde Lugo, ou o Hospital Veterinario Roz Codina. Este selo pon de relevancia a capacidade da Facultade Veterinaria para aliñar a súa actividade con novas exigencias internacionais, reforzando así o seu liderado tamén no ámbito universitario e científico. Ademais, esta distinción chega tamén nun momento clave no que tamén se renovará esa acreditación do Campus Terra, que antes falaba o reitor, que era unha iniciativa estratégica que a Xunta segue apoiando con novos investimentos, xa van casi 12 millóns de euros invertidos. Pero hoxe estamos aquí para ensalzar este programa de o ponte entre o ensino medio e a USC a través destes alumnos de FP que adquiren esas titulacións e servizos da Universidade de Santiago de Compostela, que sirve de ponte entre dous niveis de ensino. Na Xunta de Galicia levamos anos apostando pola FP, defendendo con rotundidade o papel clave da formación profesional na nosa estrategia educativa para ese desenvolvemento educativo de Galicia, ademais, como antes aquí se dixo tamén, unha alta inserción laboral. Estamos cerca do 85% na FP básica e o 100% na FP dual, o que fala ben ás claras dese nivel de inserción. Para o vindeiro curso, a FP galega alcanzará unhas cifras sen precedentes, con esas 49.164 prazas de novo ingreso, incluindo 40 novas titulacións e cun notable crecemento en áreas como a informática, administración, enerxías renovables ou transporte, o que supón non só ampliar as oportunidades para o alumnado, senón tamén impulsar o tecido productivo da nosa terra co talento máis preparado. Precisamente onte, o Consello da Xunta ven de anunciar dúas novidades claras que reforzan ese prestixio e a calidad da formación profesional, que é a creación do profesor asociado, que permitirá incorporar profesionais en activo con experiencia no sector productivo ou investigadores para impartir docencia de másteres e títulos de especialización. Creo que esta medida favorecerá claramente unha aprendizaxe máis práctica, conectada coas necesidades reais das empresas. Para iso estamos tamén as autoridades, os políticos, para facer esa conexión entre as empresas e as necesidades do día a día. De aí as reunións que temos cada semana con as empresas para ver esas necesidades que nos trasladan. Tamén se avanzará no recoñecemento de créditos entre a FP e a universidade, facilitando que o alumnado poda transitar entre ambos sistemas e construir itinerarios formativos máis flexibles. Estas iniciativas, xunto a implantación de novas titulacións aquí na provincia de Lugo e a aposta pola FP dual e acelerada, confirman unha aposta decidida por unha FP moderna, conectada co territorio, con capacidade para ofrecer máis oportunidades á mocidade galega. Nos últimos anos, a Consellería de Educación ven realizando melloras constantes tamén na modernización de ciclos, de infraestructuras, como demostra a implantación de novos títulos adaptados a esa realidade productiva, en este caso lucense, ou a incorporación de ciclos de modelo dual que permiten ao alumnado formarse directamente en empresas da contorna, incrementando así a súa empregabilidade. Vou rematando xa, queremos que esta aposta continuará a medrar para o vindeiro ano, coa implantación na provincia de 4 novas titulacións en ciclos e másteres, o ciclo de grau superior en deseño e produción de calzado e complementos no IES a Pinguela de Monforte, o máster de comercio electrónico nas Mercedes, o máster de desenvolvemento de aplicacións de linguaxe Python no IES Muralla Romana ou o máster de tecnoloxía e xestión no CIF Politécnico de Lugo. E tamén unha mención especial para a formación acelerada, unha nova vía que dará máis oportunidades ás persoas para mediar as súas cualificacións e abrirse portas no mercado laboral en sectores clave nos que existe unha alta demanda especializada. Durará entre 4 e 6 meses, que poderán ser de setembro a xaneiro ou de xaneiro a xuño, e o alumnado optará unha certificación profesional que poderá convalidar para obter tamén no futuro un título formativo. Na provincia de Lugo será no CIF As Mercedes e no CIF Porta de Agua de Ribadeo. Así que, dentro da Delegación da Xunta de Lugo, seguiremos traballando para chegar a formación profesional aos mozos e mozas na provincia, para que poidan formarse aquí, traballar aquí, vivir aquí, facendo de Lugo unha terra con futuro gracias ao talento que sae das nosas aulas. Con esa base sólida e unha formación de calidade, estades chamados a transformar os sectores económicos non só da provincia, senón de toda Galicia, e contribuir activamente ao desenvolvemento e benestar da nosa sociedade. Así que moitas grazas por estar aquí, moitos parabéns a todos e moitas grazas.
Moitas grazas, Javier, e agora o turno do presidente da Deputación Provincial de Lugo, don José Tomé Roca. Boas tardes a todos e a todas. Señor reitor, alcalde de Lugo, delegado da Xunta, membros da comunidade educativa, benvidos e boas tardes. Eu vou procurar facer o que lle escoitei non fai moitos días ao reitor Antonio, cando citando, non me recordo quen era, pero creo que era un canadiense, dixo, cando interveñas en público, levántate para que te vexan, fala alto para que te escoiten e se en breve para que te aplaudan. Así que vamos a ver se o conseguimos. Bueno, pois este acto é moito máis que unha entrega de diplomas, moito máis que a satisfacción personal de cada un de vos, rapaces e rapazas que collestes hoxe o vosso diploma que ganastedes co vosso mérito. Ten unha homenaxe ao traballo ben feito, unha homenaxe á constancia e tamén á confianza que depositamos no sistema público de ensino. E xa vos digo que vou citar varias veces porque eu son un defensor a ultranza do ensino público. Iso que vaya por diante. Bueno, para a Diputación de Lugo de logo é un orgullo acompañarvos nesta celebración, porque hoxe, nesta Facultade de Veterinaria, estamos a recoñecer algo que merece ser visibilizado. Hai que visibilizar o talento de todos vós, hai que visibilizar ese esforzo que hai detrás de cada logro individual e tamén o valor dunha educación pública de calidade como motor da igualdade e de futuro. Non hai que perder a perspectiva da igualdade. Se nacemos iguales, por que despois deixamos de ser iguales? Por tanto, a igualdade é algo que non hai que perder de vista nunca. A todas e a todos vos que sodes hoxe premiados, quero felicitarvos de corazón porque este recoñecemento non é só polo expediente académico, que tamén, senón por todo o que simboliza. E xa sei que a veces decir estas cousas pois sona arcaico, non? Pero simboliza a responsabilidade, simboliza a disciplina, simboliza a capacidade de superación. E isto, perdón, que pode resultar un pouco arcaico, ao largo da vida veredes que é así. E, polo tanto, non perdades nunca de vista. Así que sodes exemplo para os vosos compañeiros e compañeiras, para as vosas familias e, por suposto, para toda Galicia, que hoxe estades aquí representando a toda Galicia. E quero facer un reconhecimento especial tamén á formación profesional. Durante moito tempo non se lle deu o valor que realmente ten. Pero hoxe sabemos que é unha vía formativa esencial, conectada coa realidade do noso tecido productivo, xeradora de emprego, de innovación e de oportunidades. Por tanto, a FP é presente, pero sobre todo a FP é futuro. E ese futuro só é posible se seguimos apostando polo ensino público, como facemos dentro da Diputación de Lugo, porque creemos firmemente que a educación é a ferramenta máis poderosa que temos para transformar vidas, para romper desigualdades e para impulsar o desenvolvemento do territorio. Por iso, quero lembrar algo que non todas as institucións poden decir. Eu digo con toda a humildade, pero o reitor pode dicirse conto mentira ou conto verdade. A Diputación de Lugo é a Diputación de toda España que máis apoia a universidade. E facémolo con convicción porque estamos convencidos de que apoiar, en este caso, a USC, que é a universidade que ten o campus en Lugo, Campus Terra, especialmente a este campo tan querido pola nosa provincia, é apostar polo coñecemento, pola investigación e por unha Galicia máis preparada e máis competitiva. Cada recurso destinado ao ensino é unha semente de futuro. Aquí, a rentabilidade, claramente é unha rentabilidade social. Non podemos buscar outro tipo de rentabilidades. Para rematar, para aquilo de breve, diríxome de novo a vos, estudiantes, homes e mulleres galardonados hoxe.
E hoxe é un día para sentir orgullo, para compartir esa alegría con as vosas familias, con as persoas que vos acompañan neste camiño, pero tamén é un día para seguir soñando. Antes me decía unha das mulleres a que tuve unha ocasión de entregarlle o diploma que tiña claro que quería seguir facendo. E iso me parece especialmente importante, non? Hai que ter as cousas claras a poder ser. E ela o tiña moi claro, non? Me dicía o que quería ser. Así que, para mirar cara adiante con ambición, con seguridade, e tamén hai que poñer en valor ese talento e ese esforzo que abren sempre portas no noso camiño ao largo da vida. Así que moitas gracias de novo e parabéns a todos. Moitas grazas, presidente. E ten agora a palabra o alcalde de Lugo, don Miguel Fernández. Señor reitor do USC, señor presidente da Diputación, señor delegado territorial de Xunta de Galicia, resto de autoridades académicas, profesores, profesoras, alumnas, alumnos, pais, familiares que tamén vexo por aí, moi bo día a todos e a todas. Moi boa tarde, quero dicir, a todos e a todas. Para min é unha honra, estou encantado de recibiros todos aquí, especialmente todos os que veñen procedentes de outras cidades, de outras provincias. Estou encantado porque tamén os que estades aquí, de alguma maneira, vades a quedar vinculada a vosa historia profesional e académica con esta cidade, porque aquí recibistes precisamente este galardón e este título. Aquí hai moito talento, evidentemente moito futuro. Agora teredes que decidir entre, como mínimo, dúas opcións. Continuar a vosa formación académica ou, por outra parte, acudir ao mercado laboral. Quero dicirvos que, en ambos casos, desde o Concello de Lugo, podemos colaborar e podemos axudarvos. En primeiro lugar, se decidides continuar os vosos estudios, que sepades que este campus terra da Universidade de Santiago, en Lugo, ten un altísimo nivel académico, reconocido dentro e fora de Galicia, que ademais ten unha oferta educativa moi amplia, tanto no grado como posteriormente no progrado, na formación continuada, e, por tanto, sería unha boa opción para continuar os estudios. Se, pola contra, decidides emprender e entrar no mercado laboral, tamén temos ferramentas no Concello de Lugo que vos poden axudar. En primeiro lugar, temos un viveiro de empresas que facemos a través da área de desenvolvemento económico, que vos poden informar, formar, acompañar, incluso facilitar locales para que podades arrancar con eses proxectos, con esas iniciativas, con esa ilusión que podedes ter. E unha segunda, que é o que lle chamamos Lugo Transforma, que é un proxecto de capital risco no que Lugo, como municipio, somos punteros, e do que trata é de atraer empresas, de reter talento, de dinamizar a economía e, sobre todo, tamén de fixar población. Por tanto, en calquera dos aspectos, está claro que vos podemos axudar e animarvos a que, de ser así, que utilices os recursos que poñemos gustosamente a vosa disposición. Se é así, estaremos encantados porque tratamos sempre de reter talento para a cidade e aquí, evidentemente, á vista dos vosos resultados académicos e do voso esforzo e do voso compromiso, hai moito talento. E tamén facilitarvos a posibilidade de establecer o proxecto de vida na nosa cidade, tanto desde o punto de vista laboral como profesional. Se decidides vir a Lugo, quedarvos en Lugo, utilizar estes recursos, estupendamente. E se decidides tomar outros camiños, simplemente desexarvos o mellor no ámbito personal e no ámbito laboral. Moi boas tardes. Bueno, toca ir pechando
este acto, como dicía o presidente, vamos a tratar de ser breves. Eu a quen yo escoitei foi o que fora presidente da Xunta de Galicia, Xerardo Fernández Albor, pero non estou seguro que fose original tampouco o tema das 3 reglas para falar en público. En calquer caso, non ten copyright, ou sea que podedes importalo e utilizalo e tratar de aplicalo cada vez que queirades, porque ademais funciona bastante ben, sobre todo se cumplimos a terceira das reglas. Pois ben, vamos a tratar de cumplir tamén eu, pola miña banda, a terceira das reglas. Un prazer volver a estar por cuarta edición consecutiva aquí en Lugo para celebrar este recoñecemento aos mellores expedientes de formación profesional. Fai 4 anos tiñamos establecido un recoñecemento aos mellores expedientes, ás mellores calificacións nas pruebas de avaliación do bachillerato, que se van celebrar tamén este ano, o día 20. Durante moito tempo foi un recoñecemento que facía só a Universidade de Santiago de Compostela. Desde xa fai 3 anos, este vai ser o terceiro, é un recoñecemento conxunto das 3 universidades públicas e este ano celebraremoslo o día 20 en Vigo. O ano pasado fixemos na Coruña e o ano anterior en Santiago. Pois ben, pois pensamos que ademais deso tamén a FP tiña que ter un recoñecemento para aqueles que tedes pois un rendemento académico magnífico como o que hoxe acreditades aquí. E puñémolo en marcha e levamos 4 anos e estamos encantados e seguímoslo facendo reiteradamente aquí na cidade de Lugo. Dicía o presidente da Deputación, e é verdade, a Universidade aquí en Lugo síntese especialmente querida e especialmente arroupada por todas as institucións, o Concello, a Deputación, a Xunta de Galicia, por suposto, tamén, pero moi particularmente a Deputación Provincial de Lugo, pois foi unha peza fundamental para ter hoxe o que temos de universidade aquí neste campus. Sin ir máis lonxe, este edificio no que nos atopamos, esta Facultade de Veterinaria, pois existe grazas ao financiamento e a aposta da Deputación Provincial de Lugo por isto e por moitas outras cousas ligadas á formación universitaria. Como é fácil decir, mentras ao mellor outras deputacións apostan por arreglar camiños que tamén son necesarios e moi importantes, pois a nosa, ademais de arreglar camiños, aposta pola universidade e nós estamos encantados e moi agradecidos aquí. Con ese arroupe institucional, boa mostradera que aquí temos hoxe, pois o alcalde, o presidente, o delegado da Xunta aquí na cidade, a máxima representación, as máximas representacións das institucións na provincia, pois tamén fai que nos sintamos todos especialmente cómodos e lle demos o valor que ten o acto que acabamos de celebrar, que é recoñecervos a todas e todos os que tuvestes este especial aproveitamento. Hoxe aquí estades ao redor de 130, hai máis, pero non todos puideron vir, pero sobre todo hai que salientar que estades 110 mulleres e 20 homes. Hai que poñerse as pilas, senón isto non está marchando nada ben, porque estáse perdendo a igualdade polo outro lado. Pero parabéns, porque demostrades que o valedes, que vos dedicades e que o facedes con especial éxito. É un éxito voso, seguramente como casi todos os éxitos é un éxito compartido, nunca ningún éxito é exclusivamente dunha persoa, senón que sempre hai máis implicados. Aquí se dixo xa, é un éxito do sistema educativo público que temos en Galicia, particularmente neste caso do sistema de formación profesional. É realmente unha peza de luxo a que temos que darlle o valor que lle corresponde. É un éxito no que ten un papel tamén moi importante o profesorado, os profesorados dos distintos centros e institutos nos que cursastes os vosos estudos. Eles tenen unha outra parte moi importante nestes magníficos resultados e cando vos damos a vos aquí un diploma tamén lle lo estamos dando ás profesoras e aos institutos e centros onde cursastes os vosos estudos. É un éxito das familias, algo fixeron ben para que esta xente moza que criaron pois os saiban facer e traballar e acadar resultados tan magníficos como os que teñen feito. Entre todos, pois temos este éxito por diante. Dicíase
e compre saliental unha vez máis, é un éxito do ensino público. Ás veces todos nos costa cada vez que temos que pagar impostos, por tanto estamos na época de presentar aínda a declaración de impostos sobre a renda das persoas físicas. É que son profesor de Dereito Financeiro e Tributario e entón pois boto de menos dar clase agora que estou dedicado a isto, a xestión universitaria, e xa que teño aquí 500, pois vamos botar 10 segundos de speech. Digo que, aínda que a todos nos costa pagar impostos, porque nos doe e nos costa, pensemos que gracias a eses impostos é co que sostemos todos estes servizos magníficos que son a esencia da sociedade que temos. Saidade, educación, servizos sociais, máis logo todos os equipamentos, infraestructuras, etc., que fan que sexamos a sociedade que somos, é unha peza fundamental. E a educación, en todos os niveis, pois é ese ascensor social que permite que cada quen, con independencia das condicións económicas da súa familia, sexa máis rico ou máis pobre, veña do ámbito rural ou da cidade, poida chegar a acadar o nivel que corresponda coas súas capacidades e coa súa dedicación sin que haxa ningunha outra interferencia. E iso ten un valor enorme. Hasta aquí vos beneficiastes dese sistema público e a partir de aquí vos ofrecemos outra vez máis sistema público educativo. Estamos falando do sistema universitario, tamén público en Galicia, integrado por 3 universidades magníficas, a Universidade de Santiago de Compostela, a Universidade da Coruña, a Universidade de Vigo, que ofrecen, pois, eu diría, unha oferta formativa, vades ter máis de 12.000 prazas de acceso, se queredes, aos estudos universitarios e para a formación nos distintos ámbitos do coñecemento que poidan ser do voso interese. Dámosvos unha oportunidade magnífica porque non pagades cos prezos que teñades que pagar nos vosos estudos nin de lexos, nin de lonxe o que custa, nin no ámbito de FP, nin no ámbito da universidade. É dicir, pagámoslo entre todos para que vos teñades esa oportunidade e a vos sempre se vos piden, eu diría que 2 cousas. A primeira, que aproveitedes a oportunidade que se vos dá. Cos vosos resultados, parece que está claro que a oportunidade a aproveitastes magníficamente. E segunda, eu casi me atrevería a pedirvos que ojalá nos poidades devolver a esta sociedade pois un pouco do que vos demos, como traballando entre nós, mellorando os servizos, levando aquí adiante o voso exercicio profesional. Ojalá teñades esa oportunidade aquí tamén no noso país. Se despois, como o mundo é moi grande, alguén se quer marchar máis lonxe ou fora, pois tampouco está de máis, pero ojalá poidamos tamén ter esa oportunidade que nos devolvades algo do que vos demos. E para rematar, pois quero poñer de manifesto algo que tamén aquí xa se expresou. Cada vez estamos máis cerca á universidade e á formación profesional. Cada curso sodes un pouco máis de 1.000 os que, despois de cursar un ciclo superior de formación profesional, decidides acceder á universidade. Pero hai outros tantos, ou incluso algún máis, que despois de cursar un grau universitario, deciden facer estudos de formación profesional. Hai unha mobilidade nas dúas direccións e me parece que é importantísima e temos que cuidala. Para os que vides de FP e accededes á universidade, sabedes que temos uns convenios asinados coa Consellería para que, en función dos estudos que ides facer na universidade, en función dos estudos que acreditades na vosa formación profesional previa, poidades beneficiarvos de recoñecemento deses estudos a efectos da continuación dos estudos universitarios. Cóstanos un pouquiño máis facelo á inversa, porque aí a regulación e os currículum dependen máis do ámbito estatal, pero tamén estamos traballando nese ámbito para que esa mobilidade, esa doble mobilidade de FP á universidade, da universidade a FP, sexa cada vez máis natural, cada vez máis sinxela e conte con todas as facilidades para que vos resulte atractiva. E nada máis, se queredes acceder e estades esperando para entrar na universidade, sorte, ánimo, quedanos aí uns días, un pouco máis dunha semana de incertezas ata coñecer resultados das calificacións, logo entraremos no proceso de preinscripción, listas da garda, etc. Pero, bueno, con ánimo, con ilusión. Como vos dicía, tedes unhas oportunidades magníficas na Universidade Galega.
E se dentre as galegas decidides escoller a Universidade de Santiago, pois que vos vou a decir? Que nos faredes especialmente felices, pero sentidevos libres tamén nesto. Universidade de Santiago, que, por certo, pois este ano, o día que iniciemos o curso universitario, 4 de setembro de 2025, imos celebrar 530 anos de historia da Universidade en Galicia, pois foi xustamente un 4 de setembro de 1495, cando un notario compostelán e un fraile benedictino decidiron crear un instituto, un centro, para que aqueles persoas que tiñan menos recursos puideran facer os estudos de gramática, léase hoxe os estudos de bacharelato, que logo lles permitisen acceder a estudos universitarios. Bueno, pois de aí ata hoxe 530 anos de universidade en Galicia, que repartimos entre o campus de Compostela e este campus aquí en Lugo, campus Terra, que, xa digo, estaríamos encantados de recibirvos a todos vos. Seguide disfrutando coas vosas familias, cos vosos amigos deste día sempre bonito. O recoñecemento é sinxelo, moi humilde, pero moi sentido para dicirvos parabéns, noraboa e moita sorte no voso futuro. Se vos parece, saímos hacia fora e temos aí na escaleira da facultade, ou como nos digan os fotógrafos, xuntámonos todos ali e facemos unha grande foto de familia como se merece este momento. Gracias. Sí. Espera.